Son varios os concellos que organizaron nas últimas semanas recollidas de peles nas praias. Unha iniciativa a que tamén se suma agora Sanxenxo cunha limpeza de areais este vindeiro sábado. Isto será o próximo vindeiro sábado de 9 a 12 da mañán. Está horario porque coincide coa marea, entón hai que ir cando a marea este baixa, entón por eso é tal. Dan boas perspectivas de tempo, que parece ser que o sábado vai ser bo tempo, e aproveitaremos a recollida de peles con outros materiais que hai na praia. Ademais de voluntariado a título persoal, no Concello queren implicar tamén a colectivos sociais e deportivos, así como a comunidade educativa. Vimos que había xente que estaba moi interesada, tamén colectivos e demais, entón estamos facendo xa desde onte, tanto as compañeiras de educación como as de cultura, falando coas asociacións, con as AMPAs, cos institutos ou os colexios, para que a xente se anote. En cada área haberá persoal que guiará o grupo nas tarefas de limpeza. A acción vai se estender por 21 praias do Concello, todas as que contan con bandeira azul. Nosa intención é actuar en a máximo número de praias. Creo que Sanxenxo non ten que demostrar xa a gestión das praias, porque con 21 bandeira azul, o primeiro concello a nivel nacional de bandeiras azul, o CUS de calidad tamén, sabemos que tenemos moito interese polo que as praias estén sempre o mellor estado posible. Con todo o impacto que está tendo a marea de peles no Concello de Sanxenxo é moito máis reducida que noutros municipios. A semana pasada non se recolleron nin 300 gramos, esta semana onte foron viñeron técnicos da Xunta e estuveron en Canelas e prácticamente non había ningún. Nós desde o Concello todos os días van os de emerxencias ou a policía a verificar se hai algún resto considerable de peles nas praias, e de momento prácticamente non hai nada. As persoas interesadas poden inscribirse contactando co Concello. A limpeza terá lugar en horario de mañá, aproveitando a baixamar.